imos abrir páxina de saúde, Héctor, porque hoxe celébrase unha data, e hoxe é o Día Mundial da Diabetes. O Día Mundial da Diabetes, un problema ademais que parece que non, pero afecta a moitísima xente, especialmente en Galicia. Somos unha das comunidades autónomas onde máis persoas con diabetes. En serio? Sí, pensa que aquí calculanse máis ou menos cerca de 300.000 galegos e galegas a día de hoxe teñen diabetes. E logo, moitos outros que a teñen, pero que aínda non o saben. Bueno, pois isto é importante porque estamos falando dunha enfermidade que pode ser grave se non se trata, claro. Unha enfermidade crónica que che vai acompañar durante moitos anos e que ademais hai como dous tipos de diabetes, non? Entón podemos ter xa dende que somos pequenos e aí non hai moito que podamos facer para previla porque che toque xa está. E logo outro tipo de diabetes que a maioría, o 90% das persoas con diabetes son diabéticos tipo 2 e aí si entra moito a prevención porque ata un 80% dos casos poderían previrse con os bons hábitos de vida. Ajá, pois empecemos por aí, Héctor. Que tipos de diabetes temos? Pois mira, hai dous tipos, basicamente hai varios tipos, que está xestacional, pero bueno, como xeral temos dous tipos. A diabetes tipo 1, que é esta que vemos aquí, que é autoinmune, que este órgano que temos todos no noso corpo, que é o páncreas, deixa de producir insulina. O sea, realmente é un tipo de diabetes que se adoita descubrir en torno aos 9, 10, 11 anos, ou ás veces pode cambiar a idade, pero máis ou menos sobre esa idade é cando doita dar a cara, e de repente, que é o que pasa no noso páncreas? Pois para iso temos aquí esta caixa forte para explicalo. Esta caixa forte é unha célula, sería como a nosa célula. As nosas células temos o azúcar, que está polo noso sangue. Ese azúcar ten que entrar dentro das células para poder alimentalas. Que é o que ocorre na diabetes tipo 1? Que o noso páncreas deixa de fabricar insulina. Temos unha porta pola que vai entrar esta glucosa, a ver se, bueno, non se dá aberto. Ahora, sí. Temos as células teñen unha porta e unha chave. E necesitamos estas dúas cousas para que o azúcar que temos polo noso sangue entre na célula e a alimente. Cal é o problema? Que na tipo 1 o páncreas deixa de fabricar insulina e a insulina é a chave. Temos portas, a célula ten portas, temos azúcar, temos portas, pero non temos chaves. E como non temos chaves, a porta non se abre, este azúcar acumúlase, vai subindo en sangue ese azúcar, entón é cando chega ese coma diabético, esa subida de azúcar en sangre. Porque non temos chaves. Que facemos? Temos que pinchar insulina para meter chaves de xeito artificial coa insulina pinchada. Que ocorre na tipo 2? Decíamos que necesitamos a porta e a chave. Na tipo 2 temos chaves, porque o páncreas sigue funcionando, pero non temos portas. A célula perdeu as portas, perdeu os receptores, entón temos a chave, temos o azúcar, pero non podemos entrar. Que fai na tipo 2? Tómanse pastillas. E por que se toman pastillas? Para que a célula cree portas. Como a chave xa temos xa todo, o azúcar xa pode entrar. Porque necesitamos sempre esos dous elementos na célula, a chave e a porta. Ás veces falta a chave e ás veces falta a porta. Pois que ben explicado, Héctor. Dicías unha cousa preocupante ao inicio, que moita xente non sabe que ten diabetes. Que síntomas dá a diabetes? Pois mira, cando é a diabetes tipo 1, esta na que o teu páncreas deixa de fabricar insulina, baste dar conta rapidamente, porque o azúcar acumúlase de xeito rápido, e iso por esos nenos, de repente, pois esos 9, 10 anos, atópaselle ese problema. Pero na maioría, que son os tipo 2, os que non teñen portas, realmente os síntomas van aparecendo máis pouco a pouco. E temos tres que son os principais e que se chaman polidipsia, polifaxia e poliuria. É dicir, comer moito, beber moito e ouriñar moito. Se nós estamos facendo vida tranquilamente e pasámolo o día comendo, bebendo e ouriñando, ollo, porque estamos con esa tríada de síntomas de comer moito, beber moito, oriñar moito, sempre teño fame, sempre teño sede e paso o día no baño mexando. Pois ollo, porque podes estar tendo unha diabetes tipo 2. Moitas veces tamén se suma a estes tres síntomas o cansanzo, un cansanzo xeralizado, sempre estou cansado, pero tamén sempre teño fame, sempre teño sede e por moito que bebo, sigo tendo máis sede todavía e sempre estou indo ao baño. Ollo, porque son os tres síntomas clásicos da diabetes tipo 2, esa que non dá a cara tan rápido como a tipo 1, a que non temos portas, e moitas veces temos que empezar cos antidiabéticos orais, que son estas pastillas que temos por aquí, que o que fan é crear portas para que a nosa insulina poida abrir e entrar. E como se diagnostica, Héctor?
Pois hai que facer análisis de sangue, eso sí, porque un día miremos o azúcar este elevado, non quere decir que xa sexamos diabéticos. Hai que facer varios controis durante varios tempos, e se sempre está elevado e miramos outra serie de parámetros, como a hemoglobina glicosilada e demais, e vemos que sempre están elevados, ollo, porque non podes ter sempre permanentemente eses niveis altos de azúcar en sangre, hai que controlalos porque eses niveis altos al final acaban afectando a outra serie de órganos do corpo. Que é o chamado pedo diabético? Pois precisamente, como o pé diabético é un problema moi grande que teñen as persoas con diabetes, igual que tamén cando lles afecta o ollo ou se afecta os riles. O problema do pé diabético é que, como teñen sempre eses niveis de azúcar elevado, os que o teñen mal controlada a diabetes, ao final as partes distais do noso corpo teñen moi mala circulación. E ao ter mala circulación, calquera feridiña que nos fagamos no pé, se somos diabéticos, temos que coidala moi ben. Incluso cando mercamos un zapato, temos que mirar ben que non teña costuras, que non nos faga dano por dentro, porque calquer roce, calqueira ferida, pode acabar cicatrizando mal, curando mal, non vai curar como noutra persona que non teña diabetes, e pode acabar ese pé mesmo no caldeiro. Podemos perder o pé enteiro e sufrir unha amputación por culpa dun pé diabético que se complica, que non cura ben. Así que se temos diabetes e temos unha ferida nos pés, ollo, hai que mirala ben, coidala ben e tomala en serio. En resumo, Héctor, que consecuencias pode traer aparellado deixa ir o tema da diabetes ou non tratarse? Ou non tratarse, non coidala ben. Pois mira, o que falábamos antes, problemas sin mesmo de ceguera. Podemos perder a visión por culpa desa diabetes mal controlada. Podemos acabar con insuficiencia renal. Os riles deixan de funcionar ben por culpa de non controlar ben os niveis de azúcar en sangue. O pé diabético tamén, que o temos aquí. Incluso tamén podemos ter problemas cerebrais e problemas de corazón. Ou seja, que realmente, se temos diabetes, hai que tomala en serio, hai que facer os controis e hai que coidarse para que non empeore. Se nos coidamos, podemos ter unha boa calidade de vida con diabetes? Dende logo que sí. Hai moitísimas persoas con diabetes que levan unha moi boa calidade de vida, mesmo incluso deportistas de alto nivel que teñen diabetes, é perfectamente compatible, pero claro, hai que cuidarse e hai que tomala en serio. Incluso a veces temos por aquí este aparello para mirar o glucosa, porque antes había que andar pinchando no dedo todo o día, e agora teñen incluso, verémolo pola calle moitas veces, a estas persoas que levan aquí como un disquiño branco, aquí no brazo pegado, vémolo máis no verán, cando levan a manga curta, vemos aquí un disco branco nese brazo, e que leva aí? Bueno, pois iso que é un medidor de glucosa. O que fan é arrimar o seu teléfono móvil a ese medidor e directamente dalle o valor de azúcar en sangre. Incluso ás veces, se ten un baixón ou un subidón, vai enviar unha alerta ao teléfono móvil sen ter que estar permanentemente pinchándose. De feito, imos con WhatsApps que hai para ti. Lembro que o contamos aquí no termómetro que hai atacáns que detectan xa cando baixan eses niveis de glucosa, que me parece impresionante. A ver, pregunta, son diabético, o meu fillo vai herdalo? Pois depende. Imos ter que ver un pouco os tipos de diabetes que había. Temos a tipo 1, que era na que veíamos que era na xente nova, na que o páncreas deixaba de fabricar insulina, normalmente ocorre cando eres pequeno, e aquí si hai unha certa probabilidade de herdalo. Non é dicir que o vou herdar sí ou sí, non ten por qué. Eu podo ter diabetes tipo 1 e non ten por que herdalo, pero ten máis papeletas para herdar esa diabetes. Sin embargo, se é a outra, a tipo 2, a de que non temos portas, a que por malos hábitos de vida moitas veces acabanos levando esa tipo 2, entón aí é máis complicado e non é tan doado herdala. Ajá, bueno, pois hai que dar ese apunte. E máis preguntiñas, a ver que nos consultan. Sinto que xa controlo moi ben os niveis de glicosa. Podo deixar de usar o glicómetro? Non. Claro, realmente o glicómetro o que nos vai dicir a nós é en que niveis temos de glicosa. Si é certo que cando xa levamos moito tempo empregando, coñecémonos moi ben, comemos sempre o mesmo, comemos a mesma cantidade, incluso facemos a mesma cantidade de deporte porque tamén influe, entón temos moi ben controlada a nosa diabetes, non fai falla pinchar 5 veces o día. Vamos reducir as veces que imos pinchar, pero si é certo que os controis sempre hai que telos, pero como decimos agora xa non hai que pinchar tanto, temos estes lectores de brazo que lévalo aí posto durante todo o mes, é un pinchazo o mes para poñelo nada máis, e logo arrimar o teléfono móvil e dacho. Esa nos dá ese baremo. Último WhatsApp, dime para ti, Héctor, a ver, vou ter que privarme toda a vida de cousas doces? A ver, claro, realmente privarse, claro, podemos comer algún de vez en cando con moderación cando teñamos ben controlada a diabetes, é dicir, porque non solamente influen os doces, tamén influen os doces, pero tamén os hidratos de carbono e outra serie de alimentos que tamén poden subir e baixar. Temos por aquí, por exemplo, rapidamente, este exemplo dos turróns, agora que chega o Nadal, e vemos ese que pon 0% o especial diabéticos e sen azúcar engadido. Eso non quere decir que tiñas carta branca para comer todo o que queiras. É certo
que non leva azúcar engadido, pero son a base de froitos secos, leva améndoas, leva cacahuetes, leva outra serie de cousas que sí che van a acabar subindo a glicemia, así que hai que cuidarse, hai que cuidarse. Ollo